Dos de un ejemplo de que viene a ser una controversia, por favor. Aquí, una palabra, por favor. Natureza. Natureza. Entonces, natureza. Voy pillando alma por aquí. Van a dar aquí a nuestra amiga Sara otra palabrilla. Que rime con natureza. Beleza. ¿Cómo? Beleza. Beleza. Vamos, Fatua. Beleza, natureza. Pois aquí no Culturgal hai aiche moitas belezas, pero non me aplaudades que me ven por natureza. Agora imos buscar dúas para Quique, vale? A ver, por aquí. Gaita. Gaita. A ver que rima con gaita. Ven. Unha palabra que rime con gaita. Veña, cosiño. A ver. Igual máis fácil gaiteiro. Sen gaiteiro, veña, poñemos gaiteiro. Gaiteiro con... Festeiro. Con festeiro, vale, perfecto. Una cosa está clara, que eu non son gaiteiro. Otra cosa tamén clara, que eu son cheve festeiro. E aquí temos entre o público. Ai, a cousa se arrepinta. Vou pasarlle o micrófono porque está a Estrellita. Eu non sei o que che pasa, isto é espampanante. Eu non estou acostumbrado a rejeifar con principiantes. Rejeifar con principiantes, hai que verde para ti. Hai que olo nos ojosiño, sempre vai o ralentí. Mira ti que estás facendo, está aí o punto pondo, pero non quere cantar, mira que sentou o fondo. Sei que xa chegou o fondo, nesta copla xa repara, hoxe trouxo nos agorras, apareceu Che Guevara. Ai, prefiro ser o Che, estás como a tarteira, a miña ten unha tendencia e a túa é da feira. Ai, a miña é la feira, xa vou a botar un pis. A miña de Portugal, a tua é de Sabarís. Pero ti hai que lle dis, pero ti xa non o ves, que se vai poñer un quin, xa parece escocés. Xa parece escocés, a gorra é las de antes, pero a mijiños trametros, xo ojosiños tirantes. Eu non sei o que vos pasa, isto é espamparante. Ai, xa sois estrellitas, hai que desvir pa diante. Pero ti que estás dicindo, xa estás facendo chiste, quita por favor aí iso, que xa pareces un gister. Que xa parece un gister, digo che por favor, porque tamén ten un reloxo que controla o ordenador. Ai, justo o que dixeche, miña linda camarada, a verdad teño de todo, é o que non ten nada. Mira como saca os versos, ai como levanta, manda, pero iso si amigos, pra cantar non se levanta. Para cantar non se levanta, digo che que faga falta, outra cousa que non se levanta, amigo, é a súa gaita. Teño que cantar sentado, ai vostede moi locura, ai por cordos de pé, non estades a miña altura. Digo che unha cousinha, digo cho de corazón, pra cantar cheo a ti, non necesito tacóns. E xa vamos pasar del, eu xa non son un acólito, e paso aí deste fixo que o se ve un incógnito. E... Eres que vimos cantando, gracias aí a toda xente, que viva por os anos, pois o libro do repente. E xa pasamos daquel, xa pasamos do domiso, e que viva o repente, e que viva o improviso.